Estes días enfila a recta final a costeira da Anchoa no País Vasco. Segundo explicou o vicepresidente de Cerqueiros Galegos, unha das mellores campañas dos últimos 10 anos en capturas e valor do peixe. Os cerqueiros da Barbanza están a rematar a costeira da Anchoa no País Vasco, onde finalizan nos próximos días unha das mellores da última década. A cantidade de peixe e o valor acadado na posa axudaron a que esta especie se converta na raíña do cerco. Si o peixe de boa calidad, con os precios grandes, e despois hubo peixe pequeneiro, pero moitas cantidades. E fixéronse cartos, fixéronse un ano moi completo este ano. Os anos, moitos, eu creo que foi o millor, en cantidades de peixe xa foi o millor. Despois un ano, uns anos lá atrás, que tamén se defenderon moi ben, pero a xente vese que está máis contenta co que se fixo este ano, con que de hai, polo menos, 10 anos atrás xa, como mínimo. A anchoa vai destinada principalmente ás fábricas de Santoña, dende onde se distribúe a toda España. Parte dela destínase á venta en fresco e a máis pequena utilízase para recheos. Coa cota de anchoa a punto de agotarse, os barcos prepáranse para regresar a Galicia, onde aproveitarán a campaña da sardiña de cara ao San Xoán. A partir de aí, a situación será máis complicada coa escasez de surelo e a falta de cuotas de outras especies. Bueno, pois vai destinado a toda España, é para toda España, pero donde máis se traballa ali é en Santoña, ali en Santander, están as fábricas todas, dese famoso presidente que teño de Santoña, o señor Revilla, que promociona moi ben, pero tamén fan porque fan moi boa calidad, fan todo moi ben, traballase en todo. Para fresco tamén moitísima, que se come moita en fresco, e despois, pois, para relleno, a máis pequeniña esta, para relleno de anchoa, non para rellenos das anchoas que veñen huecas e tal, pois para moitas cousas, e agora para patés, que fan patés de anchoa, pois, e daqui para adiante, pois, faceránse moitas máis cousas cos peixes que hai que aproveitalos máis. Si temos que traer, como se di que hai que traer todo o peixe que se pesque para a terra, temos que traelo, se temos que traelo e non o podemos apuntar porque temos que devolver, temos que dar, cos descartes, eses famosos descartes, pois tendrán que facer algo con eles. Non nos levarán ás leiras, a botar as leiras para botar as patatas. No San Antonio houbo pouca sardiña, enda que o prezo foi elevado. 40 euros chegou a caixa, un prezo inferior ao do pasado ano, pero moi bo para esta especie que todavía non está coa grasa que precisa. Agárdase que este prezo se eleve de cara ao San Xoán, cando o peixe xa estará coa grasa. O San Antonio, pois, hubo pouca, estuvo ben, valeu a 40 euros a caixa, non é moito, que o ano pasado valera un pouquiño máis e tal. Tampouco a sardiña non está en grasa, faltalle moita comida, ten que recuperarse un pouquiño máis, agora a ver se para San Juan está millor. Ainda se ven algunhas sardiñas, este ano vense máis sardiñas que o ano pasado, se viron por aí e tal, pero estánse collendo poucas. Non está morrendo nada ben o peixe non morre ben porque ten que recuperar. Se ten grasa, o peixe non anda tanto, non camiña tanto e collese máis fácil. Que agora para San Juan, pois, que haban as pouquiñas máis, e que os precios, pois, aumenten un pouco máis, que debían de aumentar, e facer algo, pero con un día de San Juan non se fai o ano. Axuda, pero non se fai o ano. Esperemos que teñamos unhas pesquerías máis constantes para defender o ano, leválo un poquinho. Un dos quebradeiros de cabeza para os mariñeiros son os descartes. A día de hoxe desembarcar este peixe en terra para entregalo unhas cantidades das que se descoñece o seu destino.